Vimos de cerrar este novo Fitur que pon de manifesto todo o que temos en Galicia. Máis de 1.400 profesionais pasaron polo espacio de negocio do clúster de turismo, celebrando máis de 500 reunións nos que están poñendo en valor ese tipo de produto que temos na nosa comunidade. O turista busca cada vez experiencias máis personalizadas, algo que encontra en Galicia. Unha das partes máis importantes deste stand é a área de profesionais, que desde hai xa máis dunha década está a cargo do Clúster Turismo de Galicia. Este espazo, poderíamos decir, é o pulmón do stand, porque aquí onde se producen os intercambios comerciais, que para eso é esta feira, para que existan intercambios institucionais, pero sobre todo comerciais. O sector turístico está preparado un ano máis para acoller os centos de turistas que van a vir á nosa comunidade e, desde logo, demostramos unha vez que en Galicia hai calidade. Traballamos pola sostenibilidade, traballamos pola profesionalización e traballamos tamén pola rentabilidade dos nosos negocios e, desde logo, esperamos a todos os visitantes que queiran vir a Galicia e que comproben de unha forma directa como en Galicia as experiencias son únicas e Galicia calidade.